Ola, son Antonio Manuel Fraga, son o autor de Ningunha estrela levará o meu nome, unha novela xuvenil publicada en O que leo. Esta novela parte de 3 desexos que confluíron nunha historia: o desexo de escribir unha road movie, o desexo de falar de varios lugares polos que transcorre a viaxe dos protagonistas e, finalmente, o desexo de colocar no centro da ficción uns personaxes que non adoitan estar nese centro, senón nas marxes. Esas persoas sen estrela ás que se refire Rodri, o seu protagonista, xa no final do libro. Rodri é un rapaz que se prepara para vivir unhas vacacións de Nadal solitarias. O seu irmán Robinson, que traballa en Mallorca, non poderá vir visitalo, e súa nai pois estará traballando fora e tampouco poderá estar con el. O que parecía unha época triste e aburrida, pois cambia de rumbo cando Mario, un compañeiro que se incorporou á clase xa co curso empezado, procedente de Romanía, lle propón viaxar até Mallorca e sorprender así o seu irmán Robinson. Mario pertence a, digámoslo así, a tribu dos marxinados, non? É un tipo raro, con obsesión polos pastéis de merengue e pola música de Frank Ocean, do que apenas se sabe nada, polo que no instituto comezan a rexoubarse lendas sobre el. Mais cando Rodri o coñece, decátase de que tamén é un amigo moi fiel e unha persoa super divertida. Ao longo desta viaxe, Rodri comeza a entender mellor quen é el mesmo e a asumir tamén a súa orientación sexual. Aprende o valor da amizade verdadeira e descubre, ao longo desa viaxe tamén, descubre o amor, pois a novela no seu conxunto é unha longa e sincera carta de amor. A historia mestura realismo e emoción, con momentos de humor e tenrura, e fala sobre a soidade, o crecemento persoal, a amizade e o desexo de atopar persoas coas que nos sentir acompañados.